Estou correcto, Mon, ou non? 10 menos 9 minutos. 10 menos 11. 10 menos 11 minutos. 10 menos Hoxe 11 temos minutos. un programa precioso porque ven xente máis lista que nós. Bueno, casi sempre ven xente máis No, lista no, que no, nós. nós somos moi listos porque estamos aquí sin... Bueno, eso sí. Eu levo 30 anos sin traballar e sigo aquí. Sí, O sea, verdad. tan listo que de min... Nada. Nada. O cuadro, por favor. Sí, Cuadro, o por cuadro. favor, antes de nada. Por favor, vamos o a cuadro. proceder, como cada programa, Va a desflipar, a Cuidado. enseñar o cuadro. Vamos. Hay un lío, gracias. Hay un lío co cuadro, porque recordamos, este foi un cuadro que me regalou un pintor aficionado, moi aficionado. Bueno, que ten moita afición polo pintor. Vale, e mo regalou hai un 15 días, ¿no? Más ou menos, Mon? Más ou menos, sí, 15 sí, días. 15 días, Entón, a min, pois impactoume o cuadro, ¿no? Porque impactoume. Entón, decidimos enseñarlo solo a xente de plató. Sí. Como premios que veñen aquí a vernos prácticamente sin cobrar. No. Porque o público que ven aquí prácticamente non cobra. No. É algo simbólico que Sí, prácticamente. o que cobran aquí non necesitan declarar o patrimonio nacional, non fai falta. Vale. Entón, nós que facemos? Nós enseñamos o cuadro solo ao público de plató, nunca ao público da casa. Ostra, falta que non enseñes. É como cando eras pequeno e che puñen ali, non tocar. Xa parecía que querías tocar. Nos están chegando whatsapps amenazándonos prácticamente. Amenazándonos. Hola Roberto, eu estou en Barcelona, mándame unha foto do cuadro por whatsApp. Non podemos. Non podemos facer eso. Non? Porque estuveras en Barcelona, como se serás cabrón. Hai xente que non pode ir ao plató. Ensino ao cuadro dunha maldita vez. Saludos desde Boimorto. Boas, creo que está pintado no cuadro é Roberto Vilar. Pareceume ver algo cando ensinou ao público. Sí, non, parece, non? O ser retrato pode ser que seña eu o que vai pintado. Bueno, pois non... Nós tedes que entender, nós tomamos esta decisión por maioría absoluta, porque aquí fais o que digo eu, entonces, non vamos a enseñar a casa únicamente ao mellor ao final, no último programa da temporada, que será o próximo martes 30. Sí, martes 30. Nós acabamos a temporada. E vamos a enseñar? Seguramente o enseñamos ao acabar a temporada. Sí, sí. Nós tomámonos 8 meses de vacacións e volveremos... Sí, máis ou menos. Ostras. Sí, máis ou menos 8 meses de vacacións. Temos chamada. Temos unha chamada. Atención que temos unha chamada, a ver que pasou. Hola, moi boa noite. Hola, Roberto, buenas noches. Moi boa noite, como te chamas? Chamo Manolo. Manolo, sencillo, verdad? Sin grandes aspiracións. Sin grandes aspiracións. Manolo. Que pasou, Manolo? Pois nada, eu un rapaz de aquí de Celeiro. Eres de Celeiro? Cercano aquí, sí, de Celeiro. Pode ser boa persona igual, eso non ten nada que ver. Sí, bueno, pero fai moito tempo que te conozco. Sí. Xa de novo. Estás emocionando ahora, Manolo. A ti é máis o teu irmão. Va, sí. Sí. E tamén conozco a Mon, que o tes aí ao lado. Mon, ainda vive, sí. Sí, que lo aí ao lado tamén, sí. Sí. Bueno, eu máis que nada chamábate, facíate esta chamada por si a ver si podes enseñar o cuadro, aunque sea por WhatsApp ou facer alguma cousa, pero claro, que non podemos ir aí porque non nos chegas as invitacións ou que fora, pois gustaríanos ver o que é.
Eu teño un pelo do que pode ser, pero bueno, non quero dicir tampouco. Por deixar aí. Pero que querías, Manolo? Isto recórdame... Acábame de recordar un día que chamei a David Vidal, David Vidal, o entrenador de Portosín ou é Portodosón? É Portosín, creo, é Portosín. David Vidal, o entrenador, buenas noches. Que hablaba así. Acordaste de David Vidal? Dice, buenas noches. Que dicía yo a los jugadores, son las 11 de la mañana. Sus padres y sus madres llevan 3 horas trabajando. Vamos a empezar nosotros. Sí, tiña un moi parecido cando estivei no Xovelado. E tú igual recordas algo do Xovelado. Digo que me recordache a David Vidal, porque unha vez chameino para intentar convencelo que viñera a Land Rover, aí o vemos, chameino por teléfono, hai anos xa, chameino por teléfono a David Vidal, David, tal, pues mira, me gustaría que viñeras a Land Rover, porque a mí me fai moita ilusión, porque tú eres un tío simpático e tal. Cando levaba eu 4 minutos falando, dime David Vidal, ¿quién eres? Dime, Manolo. Sí, pues nada, pues eso é máis que nada, pues gustaríame saber eso, pues si realmente o cuadro o pintaches ti. Vamos a facer unha cousa, Manolo. Traedeme o cuadro, Vamos a facer unha cousa que eu creo que nunca se fixo en televisión e por algo será, Vamos a facer unha cousa, Manolo. Tú estás me vendo ahora mismo, Manolo? Sí, estou te vendo, vexete cada xoves. Vale. Que me estou tocando ahora mismo? Que me estou tocando? Ahora vas, bueno, no meu teléfono vai ser que vas coller o cuadro. Vai un pouco con retardo, Sí, vai bastante. Ahora estás tocando a orella. Vale. Vamos a facer unha cousa que nunca se fixo, pero que eu creo que pode quedar bonito en televisión. Vou enseñar o cuadro, pero solo vas ver ti, o resto dos espectadores van pechar os ollos, vale? Vale. Bueno, oye, eu creo que se pode conseguir. Veña. Vale? Vale. Bueno, no, para ti é fácil. Estás preparado? Por favor, Estou preparado. Resto dos espectadores, tapen os ollos, por favor. Espera. Estoy dicindo que tapen os ollos. Tú estás vendo, Manolo? Estou. Estás preparado? Estou. Aí vai. Mira, Manolo, ¿estás? Algo vence. Non te veo nada. Bueno, Manolo, vémonos aí en Celeiro. Vale, cando queiras. Aí no Resurrection Fest, que este ano vai Iron Maiden. Iron Maiden, sí, señor. Iron Maiden. Bueno, Roberto, un saludo. Pero ainda estás aí, Manolo. Venga, tira. Tira para allá, tira para allá.